A gran final das Series Mundiais de Triatlón que Pontevedra acollerá este mes de setembro contará coa súa propia empanada. E a iniciativa na que traballa a Panadería A Cuña, unha das empresas que colaboran na organización do evento. Estamos pensando en facer unha tria empanada. Queremos que durante o evento deste ano do triatlón, eses días, esa semana, pois imos que ter unha edición limitada, especial e de momento secreta Queremos que en base a moita proteína para que eses deportistas pois recupérense ben. A receita é secreta, pero sí sabemos que será unha edición limitada e especial, que só se poderá probar durante a semana na que se celebre o triatlón. Unha iniciativa coa que a empresa quere manifestar o seu apoio para que Pontevedra siga acollendo estes eventos. Estes eventos deportivos pois realzan a cidade, realzan moitísimo Pontevedra, é un escaparate mundial para todos, e iso é moi importante iso, que as entidades todas que colaboren con estes eventos, que xa che digo, isto pois ao final a hostelería pois agradece moitísimo. Hoxe o alcalde pontevedrés quixo agradecer este apoio. Dende o Obradoiro que a empresa Tecnopolígono de Barro destacou a importancia do respaldo do tecido empresarial local ao deporte. Para agradecer, e ademais unha cuestión que creo que é moi importante para Pontevedra, que é a colaboración das empresas de Pontevedra, de moitas empresas de Pontevedra, pero tamén especialmente de Panaderías A Cuña, coa realización de eventos deportivos, de agasallos aos que nos visitan, e que son peza fundamental para que a organización dos eventos sea un éxito. Esta gran final das Series Mundiais de Triatlón desenvolverase en Pontevedra entre os días 23 e 27 de setembro. Está previsto que cheguen á cidade ao redor de 20.000 persoas entre deportistas e acompañantes.